Coñecer o traballo dos carpinteiros de Ribeira, dos redeiros ou dos mariscadores, achegarse ao interior dunha embarcación pesqueira ou afondar na historia desta vila mariñeira. Isto e moito máis é o que ofrece o Museo do Mar de Rianxo a través de visitas como a que veñen de realizar os rapaces do campamento urbano da vila. O que se pretende é iso, que toquen de primeira man. Non é un espacio onde se traballe, por exemplo, como un taller, que aquí en Rianxo temos asteleiros e sí que poden ver un museo en vivo. Aquí, bueno, o pouco que temos, pois que o toquen e que o noten, basicamente. De todas formas, a visita anterior era un grupo de pequenos e aí sí que o que pretendese interactuar o máximo posible con eles, porque senón é imposible. Non lle podes dar conceptos teóricos porque non teñen a capacidade de asimilalos así. Os técnicos do museo elaboraron un percorrido adaptado aos pequenos, máis didáctico e centrado nos aspectos da propia vila, posto que se trata de nenos rianxeiros. Neste caso dáse a circunstancia que son rapaces de Rianxo, polo tanto, xa viñeron máis veces ao Museo do Mar. O que intentamos, pois, é potenciar un pouco máis a importancia, ou resaltar a importancia que ten o museo en canto á conservación do patrimonio rianxeiro e inculcarlles a idea que eles son parte dese patrimonio que o poden facer acrecentar e manter. Polo tanto, é o que se pretende basicamente con esta visita. Ao ser xa pois xente nosa, eso, manter e inculcar un pouquiño máis, concienciar máis, traballo de concienciación. Ademais das visitas escolares, o museo e a aula activa do mar ofrecen durante todo o ano a posibilidade de visitar os seus fondos e mediante reserva previa tamén se realizan percorridos guiados para grupos. No verán o que se note é eso, xente que ven coñecer a vila, pois aproveita, pásase por as instalacións e visitas. Pero normalmente a maior parte do traballo durante o ano son con grupos tanto de escolares como con outros colectivos. Así que xa saben, para os que se acheguen ata Rianxo, non hai mellor forma de empaparse na súa cultura mariñeira que recalando neste excepcional museo.